Estamos xa rondando a 1:30 da tarde deste martes 27 de setembro. Imos nos próximos minutos pois facerlle un sitio neste programa o que é pois a actualidade en clave municipal, neste caso no Concello de Carballiño, e tamén en clave política, tanto no Carballiño como no conxunto da nosa comarca, e ímolo facer nos próximos minutos pois baixo a óptica e o punto de vista da que foi en número de votos este pasado domingo a terceira formación política no ámbito da nosa comarca. En Marea, a terceira formación política en número de votos no ámbito da comarca, 1505 votos no conxunto dos 9 concellos, deles algo máis da metade, 884 aquí no municipio carballiñés, na capitalidade comarcal, onde recortou significativamente moitas distancias co segundo clasificado. Podemos dicir que o Partido Socialista, que no Carballiño pois descendeu ata os 1253 votos, no que foi, creo que, o peor resultado dos socialistas en todas as eleccións celebradas na democracia no Concello carballiñés. Bueno, pois ambos, evidentemente, moi lonxe deses 4.222 votos dos populares. Indo por partes, en primeiro lugar, logo saudamos tamén a Bernardo García, o concelleiro de Alternativa Veciñal en Marea, pero antes dicíamos, indo por partes, máis en clave política, aínda que en municipal, saudamos aquí a Manuel Nogueira, que é pois co portavoz de Marea, comarca do Carballiño. Manuel, moi boa tarde. Boa tarde, Xan. Bueno, que tal sentaron en Marea ou Carballiño estes resultados? Bueno, aquí no noso ámbito local. Bueno, no ámbito, vamos a falar local, comarcal, os resultados que podían haber sido mellores, pero son bons, tendo en comparación que en Marea naceu constituíuse fai 2 meses escasos. Bueno, nós, Marea Comarca do Carballiño, xa desde xulio, xa levamos un pouquiño máis avanzado, pero, como che digo, os resultados son bons porque partimos da referencia que non se pode, pois, casi comparar, porque non é o mismo, pero temos que ter sempre un punto de referencia. Partimos das autonómicas do 2012, daquel proxecto que era a AGE, Alternativa Galega de Esquerda. Vendo os resultados, doblamos os votos que se acadaron naquela data. Naquela data foron, en total, na comarca, 814 votos. Como ti ben dís, nesta vez tuvemos 1505, entonces os resultados, a pesar de que se poden sempre mellorar, parecen os óptimos. Dentro do ámbito da comarca, porcentualmente, non? Os mellores resultados no Carballiño. Sí, bueno, depende como os vexas. No Carballiño sí acadamos 884 votos, pero logo tuvemos outros concellos que non nos olvidemos, tuvemos que traballar duramente en os que estaban algo olvidados. Así, por exemplo, en Maside, de 76 votos que tuvemos no 2012, casi sumamos 100 máis, tuvemos 172 nestas. En outro, como por exemplo o Concello de Piñor, triplicamos, de 23 votos pasamos a 73. Entonces a melloría dase o aumento de votos en todos os concellos. Por iso digo que son resultados bastante bons. Sí, de todos os xeitos, pois en termos máis que de votos, non, en termos así porcentuais, non, en porcentaxes de voto, bueno, pois sí que o mellor comportamento do electorado para en Marea foi no Carballiño, e sobre todo, teño aquí os datos mesa a mesa, no total das 19 mesas do Concello do Carballiño, aquelas nas que votan os electores do casco urbano, non? Incluso dato significativo, simbólico, non podemos dicir, de, creo, dúas mesas nas que superastedes aos socialistas. Sí, vamos a ver, que queda claro que o punto de referencia sempre son, bueno, as grandes vilas, as cidades. Mira, aquí teño na mesa B da Rúa Calvo Sotelo, sí. 10 votos máis sacastedes que o Partido Socialista.
Tamén superastedes ao Partido Socialista, sodes segunda forza na mesa A do auditorio do Carballiño, verdade? Sí, pero bueno, a nosa estamos Empatastes en Calvo Sotelo nunha das mesas do Concello. Sí, visto así, vamos a ver, o inimigo non era justamente o PSOE, bueno, eles perderon bastante con respecto ás últimas, e como ti ben dis, nalgúnas mesas fomos segunda forza. A competencia non estaba aí, lamentablemente non se pudo acadar moita máis forza do que queríamos facer, debido, pois, a moitas, somos un partido ainda novo, a cousa ainda estamos empezando, a cousa acaba de nacer, temos que seguir a traballar, púdose unir o bloque, facemos outra vez o chamamento ao bloque de que xustamente coincidimos con eles en moitas cousas, témonos que desmarcar, a unión da esquerda ten que ser máis significativa, pequenos detalles que, bueno, temos que pulir, decir, as tablas son un grao, neste caso o PP subo xogar moi ben as súas bazas, na campaña que tuveron superon desligar o que foi a imaxen de Feijóo da do PP, do propio partido, justamente por as problemáticas que presenta o partido de corrupción e de outras moito máis graves. Entonces eles xogaron moi ben as súas bazas, saben chegar ao electorado, a xente maior, no rural teñeno ganado sempre. Eu estuve de vocal na mesa de FEAS e queda moi claro que nos pueblos sigue a haber o caciquismo que implantou no seu momento o señor Fraga Iribarne. Bueno, pois isto en clave estritamente política e poselectoral, valoración que se fai desde En Marea o Carballiño, e xa dende unha perspectiva así máis de actualidade municipal, saudamos a outro dos integrantes de En Marea, concelleiro da Alternativa Veciñal no Carballiño, Bernardo, moi boa tarde. Hola, boa tarde, Xan. Pois contigo podemos comentar algunhas cuestións xa máis concretas do que é a actualidade no Concello carballiñés, que pasa por este pleno que temos esta semana. Volvemos a unha sesión plenaria da Corporación Municipal. Vexo aí que con varias mocións que presenta precisamente a Alternativa Veciñal, verdade? Sí, bueno, era un pleno necesario porque no mes de agosto non houbo, xa no mes de xuño tampouco tuvemos, levamos en pouco tempo 2 plenos suprimidos, entonces este xoves empezaremos ás 7 da tarde porque, bueno, é un pleno que se prevé... Sodes máis a falar, cada vez sodes máis a falar, non? Porque cada vez hai... Bueno, máis grupos políticos non, que sodes os mesmos, pero... Máis a falar só é un máis, non? Un máis, bueno. Non hai tanto. Pero se en cada punto fala un máis, mira, ao final o tempo corre. Sí, bueno, o tema é se fan plenos todos os meses como estaba prometido, precisamente acordamos últimos xoves de mes, precisamente tamén a noite para que a xente que traballa pois poda asistir. Esta vez empezas ás 7, pero o que dixe, non, hai máis puntos porque non houbo 2 plenos, o de agosto e o de xuño. Pero 13 puntos na orde do día. Sí, 13 puntos que algo son rápidos. Por exemplo, nós temos aí un sobre as ordenanzas de terrazas que simplemente puntualizar que as ordenanzas están feitas. Aí xa falamos aquí un día, hai 19 páxinas de ordenanzas que está todo bastante matizado. 19 páxinas. 19 páxinas que se aplican, pois, oi, non hai moito por onde ir. De todos modos, o problema é que a mellor non se aplican todos os puntos, entón é algo que hai que revisar. Hai unha comisión de seguimento desas ordenanzas, a mellor hai que facer algunha reunión extraordinaria, caso de que non se cumplan, e o que se trata, como xa dixen aquí un día, que todos os hosteleiros estén contentos, que non haxa agravios comparativos de que un poña mesas ou sillas e que non as pague, etc. Non, que este a cousa organizada, de eso se trata, porque non haxa problema. E logo outro tema é a transparencia informativa, que moitas veces desde o Concello, non sei, hai unha páxina web que tiña que ter máis información de todas as cousas que se fala no Concello, incluso ter un apartado pos partidos políticos que estamos na oposición, que non salga só o grupo de goberno, porque nós tamén temos algo que decir e a páxina págase cos cartos de todos, non? Despois tamén que se informen 48 horas, cando un concelleira pide información, que nas 48 horas siguientes se dé esa información, porque a veces te esperas meses e meses, logo xa se esquecen, tens que andar preguntando de novo. Eu, por exemplo, quero saber o tema das festas, xa queda, para que quede establecido tamén, a ver se aprobamos, de que se presenten as contas dunha festa aos 15 días de pasadas festas, pois presentar as contas, que todos os ciudadanos sepan que se gastou, que non se gastou, e que podamos opinar para a próxima vez. A ver cal era onde podíamos haber invertido e non se fixo, non?
Bien, isto é importante, xa hai un regulamento de transparencia informativa, pero tamén non se suele facer. E logo, o eterno tema pendente da emisora municipal, pois tamén se aprobara a facer un estudio económico, bueno, por fin fíxose gracias a que presenteu esta moción. Acábame de dar ahora mismo un estudio que fixo aí algún funcionario do Concello, pero bueno, foi xa feito así expresamente porque se representou esta moción, presentouse de novo e entonces houve que facelo, pero bueno, se esquecen moitas das mocións que aprobamos, pasan ao caixón e van quedando aí, e por eso que a oposición, polo menos nós vamos a resucitar as nosas que non se cumplan. E falta moito por resucitar porque ainda está pendiente, acordamos de exixir responsabilidades por o tema da prescripción dos 3 millóns famosos de recaudación. Eso aprobouse, exixir responsabilidades, pero... Dos morosos, dos contribuintes morosos. Bueno, os morosos xa caducou, eso prescribiu, pero o que non prescribiu é quen foi o responsable de que eso non se executase. É o mesmo tamén o tema dos 600.000 euros famosos da fábrica de papel, etc. Son cousas que non poden quedar aí porque senón despois pode pasar outra vez. Non, de eso se trata, de que ao exigir responsabilidades, pois de cara ao futuro, pois os responsables de turno pois terán en conta que teñen que traballar e non omitir as súas funcións. Porque nos xugamos precisamente, xa teño dito que o Carballiño arrastra unha débeda e estamos nun plan de axuste, non se pode contratar personal precisamente por estas cousas que son deixade de funcións totalmente. Entonces, hoxe tamén se van a aprobar unhas tasas, que eso é grave porque, por exemplo, ao conservatorio, xa dixen aquí, vanse meter unhas tasas, o 15 ou 20%, hai que incrementar anualmente por lei, por esa famosa lei de axustes que obliga aos concellos a actualizar prezos, etc. Pero claro, eso vai repercutir... Concellos que están inmersos en plan de saneamento, como é o caso do Carballiño. Pero estamos inmersos en plan de saneamento por non haber cobrado os impostos como era debido. E por eso hai notificadores, e había unha empresa que se cobra 380.000 euros ao ano, e claro, se non se lle exige a empresa, se os responsables políticos pois pasan ampliamente, pois logo, claro, chega un momento que prescriben. Os 4 anos prescriben e deixouse, non sei se intencionadamente, prescribir. Eso tamén se pedirán responsabilidades. Bueno, polo demais, tamén estes días mostrabas a disconformidade, non, co modelo que se seguiu neste tránsito, non, entre o servizo de limpeza que prestaban as traballadoras que formaban parte da plantilla municipal nos centros escolares, que traballaban para unha empresa, e o novo modelo implantado polo Concello do Carballiño. Non, vamos a ver, o problema é que cando se fai un tránsito de un modelo a outro, trátase de que a empresa caducou o plazo, entonces ahora vais a levar a xestión directamente a nivel municipal. Pero iso hai que lle comunicar ás traballadoras en tempo, os centro escolar, concretamente, o centro público da Uceira, cos seus sucursales no Calvo Sotelo e no Campo da Feira, pois teñen un personal de limpeza que non pode empezar o curso e de repente, pois que non, esta xente que non vale, que non pode seguir traballando, e pechouselle incluso o material, non sei tal, bueno. Eran traballadoras que realizaban a labor para unha empresa, non? Que era que tiña unha empresa, pero bueno, quen paga, ao fin e ao cabo, pois é o Concello de Carballiño, non? Ahora vais a levar directamente o Concello de Carballiño, pero podías haber prorrogado estas traballadoras mentras non se convoca o concurso, que non se trata de que se queden... É dicir, unha cuestión de formas. Sí, cuestión de formas. Non de modelo, como dicía, senón de formas. Non, o modelo está acordado nunha moción precisamente que presentou a Alternativa Veciñal, que é recuperar os servizos que levaban empresas según vayan caducando a súa concesión, non? Este é o caso dese, pero, bueno, non costaba nada, por deferencia que as propias traballadoras e por non fastidiar a prestación de servicio no momento que empeza o curso, non? Porque, claro, ahora que están prestando con traballadores do Concello que son necesarios para outras funcións, porque xa sabemos a escasez de personal, sobre todo personal que traballa na rúa, limpeza, medio ambiente, obras, etc., que ten que ahora dedicarse a algunha xente a isto por imprevisión. A ver se lle prorrogado un mes ou 2 meses mentre non se saca a concurso esas plazas, non? Que, por certo, na nova RPT, pois xa nos concursos vai desaparecer a entrevista. Eso xa confirmou o concellal de personal, que é unha das reivindicacións... Se aprobara tamén unha moción, non? Sí, unha das reivindicacións que presentamos da Alternativa Veciñal,
era esa, porque na entrevista é demasiado subxetivo e decidíase moitas veces pois quen entraba ou non entraba a traballar no Concello simplemente por a opinión del tribunal que estaba ali, por unhas preguntas que non son moi relativas ao que a función que se vai desempeñar. Entón, para evitar esa subxetividade, pois vai ser por puntuación, por méritos, etc. Algo máis objetivo, non? Bernardo García, concelleiro de Alternativa Veciñal en Marea, moitas gracias pola visita. Tamén aquí agradecemos a mesma visita a Manuel Nogueira, co portavoz de En Marea, comarca do Carballiño. Ata a próxima. Moitas gracias. Boa tarde. Boa tarde.